Bueno, para os que son moi novos non se poden imaginar, non lle pode entrar na cabeza que todo o que hai aquí detrás de polígono de Portodomolle fai non tantos anos pois eran campos de cultivo que eran bueno, unha zona con moita agua en a que se cultivaba moitísimo millo. Moitísimo millo que se cultivaba tamén, bueno, sobre todo desde o século XVIII, que foi cando empezou a introducirse as familias galegas a empezar a vivir dos cereales, a comer cereales do millo. Aí empezaron a construirse muiños e no século XVIII se construye este muiño aquí no medio de Portodomolle, do que é o Portodomolle agora, e ao lado do río Muiños. Se o río Muiños se chama río Muiños é porque ao lado do río Muiños había moitos muiños. Había na parte de abaixo de María Molinera, a Muiñeira, o de meu tío Juanito, donde é ahora Eureka, pero tamén donde o río Taboas hai muiños, en Camos hai muiños, ao longo de todo o río había moitos muiños, e se había muiños é porque había millo, e se había millo era porque a xente vivía e comía gracias ao que se cultivaba da terra. Ahora a xente traballa nunha fábrica, antes a xente vivía do que había no muiño. E xa digo, no século XVIII, pensar que no século XVIII, por aquí, por esta zona, apareceu as tropas de Napoleón, pois este muiño viu pasar as tropas de Napoleón por aquí diante, que no século XVIII foi a independencia de Estados Unidos. Este muiño está desde antes, seguramente, de que Estados Unidos sea independiente. Por diante deste muiño pasaron moitísimas historias, moitísima xente, e isto representa pois o máis profundo de nós. E por eso, cando fai bastante tempo miramos este muiño arruinado aquí no medio de todo Portodomolle, pensamos que era unha boa idea recuperalo. Tardamos moito? Sí, sempre tardamos moito en todo, que nadie pense que vamos a ir rápido. En todo tardamos moito, pero o importante é que queda. E aquí temos recuperado algo que se non chega a estar restaurado, pois estaría ahora mismo arruinado, e seguramente dentro duns anos, pois os nosos fillos e os nosos netos non tuveran nin idea nin que era un muiño, nin que representaba un muiño.
no muiño se creou a música popular, a muiñeira ven da música que se facía no muiño, porque no muiño se daba toda a vida. Aquí en este muiño vivía xente, por aquí hai xente que viviu en este muiño, que logo participan no vídeo, vivía xente e a vida cultural, as relaciones sociales, non eran mirando o partido Real Madrid-Manchester, sino que eran no muiño. E dai as muiñeiras e todo o que surge dos muiños. Por lo tanto, é importantísima para, desde o noso punto de vista, recuperar todo isto, como recuperar lavadoiros, como seguir recuperando muiños. Este año, se todo vai ben, recuperaremos os do río Taboas, porque isto pon en valor, sobre todo, o que é máis de nós, o que está dentro de nós e que temos que trasladar a nosos veciños e veciñas, e aos nosos descendientes. Sí. No, ya no puedo ver los tres.